ser sapos e bruxas. Vemos trasnos e diaños, ladrar de raposo, rabillo de martuxa valido dos años. Espíritus das neboadas veigas, corvos, píntigas e meigas, rabo herbeito de gato negro, feitizos das mentiñeiras. Pobres cañotas furadas, cobar verdes e alinañas, ánimas na fraga penduradas, nube da santa compaña, mal de ollo, negros meigallos, chegos mortos, trollos e rayos. Sorte, averno de Satán y del Cebú, lume los cadáveres ardentes, lumes fatuos da noite de San Silvestre, corpos mutilados dos indecentes, peidos dos infernais cruz. De bella porca de cabra mal parida, e cornos retortos de castrón, muxido da mal embravecida, abondo de naufraxo, medo de patrón, barriga inútil de muller solteira, ni añar de gatos que andan a xaneira. Con este fol levantarei as lapas deste lume que asemella o do inferno, e as meigas ficarán purificadas das súas maldades no averno, e fuxirán as bruxas a cabalo das súas escobas para írense a su lagar no mar das areas gordas. Ouvido, escoitad estos muxidos, que damas todo algo ardente no dan fuxido, nas lapas desta queimada purificadas e calmas, e cando este bebé baixe, baixe polas nosas gorxas, cun xuramento quedaremos libres dos males das nosas almas e de todo embruxamento. Forzas do ar, terra, mar e lume, impade de maldade a nosa terra. Se verdade que tedes máis poder que a humana xente, a vos pago esta chamada, e facede que aquí e agora os espíritus dos amigos ausentes participen con nós desta queimada.
cámara.